Desde o Bloque Nacionalista Galego creemos que son medidas inxustificables, inxustas e irracionais, dirixidas exclusivamente a satisfacer as apetencias dos mercados, a favorecer, por certo, os fondos privados de pensións. Bueno, fondos privados que naturalmente poderán contar con eles aqueles que teñan excedentes para poderse meter por esta vía, non? E, polo tanto, unha medida que nos, de logo, combatiremos e, dende logo, con toda a nosa forza. Nos, desde logo, chamamos a mobilización social frente a este novo retallamento e, dende logo, vamos a participar en todas aquelas accións dirixidas a frenar esta nova medida de recorte que, xa digo, atenta contra os dereitos básicos de millóns de persoas. Os dereitos a ter unha xubilación mínimamente digna que permita vivir cunha certa dignidade nos últimos anos de vida. E unha última consideración. O único sistema que pode garantir pensións é o sistema público de pensións. Aqueles que nos están dicindo que vía fondos privados de pensións, en fin, no futuro as podremos cobrar, podemos que se pregunten cal é a garantía que neste momento pode dar a banca privada para que eso sea así. Hai que ver o que aconteceu nos últimos anos para darse conta que ningunha garantía de poder recuperar o investido nesos fondos no futuro.